Benvidas a un novo programa de GZ Música, un programa no que a música tradicional estará moi presente. Hoxe a cousa vai da fusión do tradicional co rock, a electrónica, o trap ou mesmo a música de outros países. Dentro sumario. Hoxe vimos cargadas de música. A compañeira Pati Castro falou co Sid e tamén nos achegamos ata Baladares, onde estivemos con o Ima e o trío Franci, Davide e Cibrán. Prendede os amplis que comezamos. Comezamos coa nosa compañeira Pati Castro, de Mulleres Galegas Cañeras, que neste caso se citou con Id, unha banda de rock con influencias da tradición. Pati falou con elas, das súas influencias, da súa longa trayectoria, a máis do seu último disco, Fraro Momento, un título do máis acaído para estes tempos que corren. Hola, moi boas. Moitas gracias ás compañeiras de GZ Música por esta oportunidade. Son Pati Castro e estou facendo unha entrevista para Mulleres Galegas Cañeras nesta sección de GZ Música. E esta vez teño a gran sorte de contar co grupo IT. Para todos aqueles que non nos coñezades, a iso estamos, para que coñezades un pouquiño máis a este grupo que xa ten unha trayectoria de máis de 15 anos na música, facendo unha mistura de rock en galego moi persoal. E hoxe pois temos a Alberto, batería, pode saludar a Alberto para que a xente saiba quen é, aí moi ben. A Gonzalo, baixista, que temos por aquí. Hola, Gonzalo. A Miguel, guitarrista. Hola, Miguel. Hola. E a vocalista, Lucía. Hola, Lucía. Tal. Faltanos un componente que se chama Toxo e agora mesmo pois non pode estar, pero lle mandamos igualmente moitos saúdos. O primeiro, decirvos que moitísimas gracias por concederme esta entrevista, que teño moitas ganas de facela. Estas entrevistas o que intentamos crear referentes de grupos que teñan componentes femininas e, sobre todo, pues, que se son representativos da lingua en galego, que é o que andamos buscando tamén, porque a verdade é que non hai tantos grupos galegos que canten en galego e que ademais teñan componentes femeninas. E moito menos que estén metidos no rock, ou seja, sodes unha perla, sabedelo, chicos, que sodes unha perla, pero moi perla. Bueno, o primeiro de todo, queríalle preguntar a Miguel, que tal vez é o componente máis lonxevo, como comeza este periplo de casi 15 anos, como foi esa primeira formación de IT, e de onde ven este nome, que, bueno, sabemos que ven dun príncipe celta, pero por que IT? Mira, empezo polo final. O porqué do nome, pois mira, comeza pola lenda de It, fillo de Breogán, que descubriu terras lonxanas, terras que hoxe son Irlanda. E, bueno, non vou contar a lenda, pero, bueno, era unha historia que para nós resultaba bonita. Entonces, pois foi máis que nada por iso que lle poñamos o nome ao grupo. E despois o resto, home, 15 anos... Eu fui o último en entrar no grupo, pero realmente o grupo formouse no ano 97. Carai. O sea, fai 24, 25. Pero, bueno, podemos poñer 15 anos porque é a época na que máis actividade empezou a ter. E, bueno, eu xa digo, fui o último en entrar daquela primeira formación. É son o que queda, son o toliño que queda. Bueno, vamos a ir polo do máis antigo ao máis novo. Alberto, a ver, ti como ves esta nova incorporación? Empezas con un disco, no seu haber, aparte das maquetas que estamos a falar, e de pronto entras para gravar este último disco, porque é do que nos vamos a falar un pouquinho máis. Como entras en IT? Que te encontras cando chegas aí? Pois a verdade é que no momento no que entrei tampouco me esperaba empezar en algo así, porque, bueno, estaba estudiando así un examen que tiña
A verdade é que non tiña tempo apenas para nada. E desto que un día díxome María MJ, pediume Miguel o de Iza e o teu número, xa te chamará un día destes. E un día chamoume tal e díxeme, mira, que andamos a buscar aí un batería e tal, non poderías vir a probar así un día. E a verdade é que poder, pois non podía. Pero dixenlle, veña, vou un día así un ratiño, pásame por ali a ver que sae. E nada, despois me dixeron, bueno, entón, que? Cando volves? Gonzalo, ti que me contas? Ti estuveches participando no disco anterior a este que vamos agora a presentar, o como se chamaba? A ver se... O como era? O pequeno que o contén todo? No, espera. Casi, anda por aí. O mínimo, non o pequeno. O mínimo que o contén todo. Participaches na grabación deste disco. Contanos un pouco como foi, va? pois un pouco con noso método habitual, vamos preparando unhas cancionciñas no local de ensaio, cancionciñas que rodamos en directo. Nós non somos un grupo que manteñamos todo en top secret ata que se grava o disco e despois se lanza. Gústanos rodar as cancións en directo para ir vendo como funcionan, para irlas arranxando como nos podemos, e cando o tempo non lo permite, pois plasmadas nun disco. Bueno, Lucía, andamos por aquí. Ti tamén entras en 2014, polo que vexo, chegar en Che, que aquí xa vexo que sodes todo... Bueno, non tive tan fácil. Que digan a verdade. A ver, conta. Que digan a verdade. Bueno, no meu caso, houbo máis probas, con máis vocalistas. E creo que estivo a cousa reñida, ou seja, ao mellor foi froito da casualidade, vamos, pero non, eu non o tive tan fácil. Ben é certo que eu fui un compromiso a probar, sabes? Evidentemente non fui unha etiqueta ou un prexuizo de, oye, vou só se me colledes, non. É dicir, eu fui probar, tamén non sabía se me iban a pegar os temas, se lles iban a gustar, porque a mí me deron o disco Algo Raro, que gravou a anterior vocalista, Belén Tajes, e claro, cheguei ali e fixen os temas a miña bola total, sabes? De feito, eles pedíronme, oye, colle os temas, pero montaos como queiras e tal, e eu tampouco sabía se iso iba a gustar, se iba... Entendes? Entón, pois foi un pouco así, pero bueno. Este disco, vámonos a centrar en este disco. Como se chama? Enséñanos aí o disco, por Dios, Miguel. O último. O último, recén sacadiño do forno. Aí está. Moi ben. Aí que se ve aí un pouquiño refrexo. Aí. Non o vimos nin nós, Ainda non o vistes vos. Chegaron hoxe e chegaron a Xanceda. Chegou hoxe. Sí. Bueno, hai que decir que o grupo está afincado en Xanceda, de onde é Miguel, verdade? Sí. Bueno, como se chama? Fálanos del, Miguel. Contanos. Este disco? Pois este disco chamase Frear o Momento. E bueno, ten aí 8 historias para escoitar, si cabe tamén disfrutalas. E bueno, foi un disco no que quixemos formar parte de todo, máis que nada porque queríamos opinar sobre el desde o principio hasta o final, desde o son, a forma de tocar as cancións, a forma de arranxalas, e bueno, é o primeiro disco no que facemos todo, absolutamente todo a nosa maneira. E bueno, e despois se xulgará. Onde foi grabado, Alberto? Pois en Abrigueiro Studios, alá, pois, a verdade é que non sei moi ben onde queda, se teño que volver, perdón. É unha chulada de sitio, a verdade. Sí. Pero gustan vos os sitios afastados, polo que vexo. Parece que sí.
Bueno, e como foi a grabación? Que estiveches en Abrigueiro. Bueno, a min gustoume moito o sitio, vamos. A verdade é que o sitio estaba moi ben. Foi moi cómodo todo, estivemos encantados, a verdade. Incluso contábamos con que nos levara así algo máis de tempo ou algo así, pero foi todo genial, rapidísimo, sen problemas, nos encantados. Bueno, e ti como viviches, Gonzalo? E ti, Lucía, como viches? Tamén, sinteste máis cómoda? Bueno, xa levas entón 3 discos con eles. Como notas? Este disco? Bueno, eu creo que é un disco bastante diferente aos anteriores. Dende o punto de vista compositivo, pois esta vez non tivemos produción musical, o sea, foi propia, non tivemos unha produción externa, por así dicilo. A grabación tamén foi extraña, porque creo que foi a máis rápida que fixemos en todos estes anos, non? Esa é a maior diferenza desde o punto de vista compositivo ou de arranxos, non? Pois son máis nosos, é un disco máis noso e un disco que describiu moi ben Gonzalo, non? 5 dos temas que dan nese disco son temas que xa rodamos en directo. Outros 3 non, porque como se nos cancelaron todos os concertos deste ano, os temas que compuxemos este ano e que foron no disco, porque quedaron algúns fora, pois sí que non hai 3 temas que non rodamos, non, en directo, pero os outros 5 sí. Entón é un disco que a diferenza dos outros, pois sí, eu creo que son esas as maiores diferenzas, non? Sí, creo que sí. Persoa que non conoce de nada a trayectoria, só lo sabe, pois eso, que facedes rock, pero como lle explicades o que facedes realmente, porque é unha cousa bastante persoal, non é que fagades rock setentero, precisamente, de un rock progresivo, pero sin embargo tedes cousiñas de cada un destos, incluso tedes cousas folk. Sí, a ver, eu creo que cada un pois ten as súas influencias, evidentemente, e gustos persoais. Conxugamos nalgunhas, porque senón non poderíamos estar nun proxecto en común, pero quizáis en outras somos bastante diferentes, non? Entón creo que iso, pois, a mellor se pode reflectir nos temas, pero dende o punto de vista musical, iso, eu diría iso, non? Desde o punto de vista, bueno, e tamén que compoñemos bastante dunha forma bastante aberta. Non é que un chegue e diga, montei este tema, non. Un chega e di, oye, pois teño este riff, o outro di, pois eu teño, eu que sei, estes acordes, a ver que facemos con iso. Nunca se chega cunha canción xa feita. Vaise cocendo no local. Bueno, pois eso, o que foi habendo foi unha progresión, pero bueno, sobre o natural de como pode ir cambiando un grupo ao paso do tempo, pero a filosofía foi sempre moi parecida, ou casi, por decirlo de alguma maneira, a mesma, porque nós sempre fixemos rock en galego. E iso é unha cousa que sempre se vai encontrar en IT, rock en galego. Nós temos, o grupo cando se fixose ca premisa de que fose en galego, non polo simple feito de reivindicalo, senón polo feito de utilizalo, porque era a nosa lingua, era a forma de que nós soñábamos de noite, era a forma de que expresábamos cando estábamos enfadados, cando estábamos contentos. Entonces, é difícil meternos nun único estilo. Temos, como di Lucía, moitas influencias de moitos estilos e un pouco mezclámolas e mesturamos todo. Claro, temos toques moi grunge, moi principios dos anos 90, temos cousas de heavy metal, entón é que é complicado meternos nunha única etiqueta. Cando empezamos e tal, pois íamos así un pouquiño a ver se tiñamos así temas, a ver de onde os íbamos sacando un pouco. Había moitos temas antigos que tiñan xa eles preparados, que non se gravaran, aí estivemos un pouco revolvendo a ver que había por aí. Intentamos facer algo novo tamén e tal, ao final quedou un disco pois bastante completo. Todos os temas son diferentes entre sí, non hai así un único estilo, digamos, que dirixe todo o disco. Bueno, quedou unha cousa bastante variada e bastante completiña, a verdade.
Cale o xa como última das preguntas, cale a intención de sacar adiante o de frear o momento sempre cando nos deixe a pandemia? Lucía, contanos. Pois iso é algo que me ten bastante preocupada, persoalmente, e bueno, porque, bueno, os concertos que tiñamos en abril, maio e tal, pois evidentemente non se puderon facer, pois puxéronse a setembro tampouco tal, que se ao final había que facelos en decembro tampouco se fan, entón, bueno, complicado sacar un disco se non se pode defender, porque nós gravamos porque hai que gravar, pero non somos unha banda que realmente creo que disfrute gravando. Eu, personalmente, non me gusta nada escoitarme gravada e prefiro os erros dun directo que transmiten esa emoción do que che gusta facer compartindo música cos teus compañeiros, sabes? E compartindo música con quen te escoita, que non ali nun estudo daquela maneira, porque é moi difícil emocionarse. Como ves o futuro? Que vai ocurrir con este frear o momento? Pois non teño nin idea. É unha pregunta que ainda tuve que contestar hoxe. Non o sei. Estamos pendientes desto, da evolución desta cosa que nos tocou vivir. E, bueno, non sei, supoño que, ou polo menos teño a impresión de que o tema directo de ir tocar a unha sala ou de ir tocar a un festival por ahora non se pode plantear. Pois nada máis, moitísimas grazas por esta oportunidade, por escoitarvos falar sobre o que é a vosa trayectoria de grupo, para onde vai a ir con esta incertidumbre que nos embarga a todos nestes momentos, pero sobre todo con un disco recén sacado, quentiño, que se chama Frear o Momento, o que llevamos a dar todo o bombo que poidamos, e aínda que non sexa, por desgraza, como di Alberto, para poder estrenarse el, esperemos que todo isto vai avanzando para poder escoitar a Lucía con ese carisma e poder vervos a vos disfrutar como sempre, que é un placer vervos en directo. Moitísimas grazas a todos, nada, o dito, hasta a próxima.
Hai un ano, o Centro Veciñal de Baladares en Vigo celebraba a súa 8ª edición do Memorial Nazario González Moxenas, pero tiveron que suspender na segunda xornada por mor da Covid. Un ano despois volven con forza para revisionar a música tradicional nesta homenaxe a Moxenas. Ali estivemos nós. A primeira banda que miramos foron Oima, unha formación que mistura a música tradicional galega con músicas doutros países como Bulgaria ou Afganistán. Oima é un grupo de música instrumental, somos Antía Meixeiras, Martiño Senande e Olalla Liñares, facemos música de raíz tradicional, partindo de aquí de Galicia, dialogando con músicas e ritmos de outros lugares. Os instrumentos xa non os digo porque xa se ven en riba do escenario, bueno, somos violín, clarinete e acordeón diatónico. Este proxecto xurdiu así bastante naturalmente porque somos moi boas amigas, entonces comezamos a facer música desenfadadamente. E vimos que había pues, certa conexión cando tocábamos e decidimos pues, facer algo máis serio. A verdade é que decidimos desde un primeiro momento tamén explotar un pouco esa faceta da música tradicional galega. E bueno, afundando un pouco con iso e tamén con un pouco as composicións que facemos, pois veu quedando esta sonoridade que ten o grupo. O percorrido de Ala estivo, claro, condicionado polo contexto da pandemia, así que é certo que nos lanzamos en decembro de 2019, o lanzamento foi brutal, estábamos moi contentas, empezamos a xirar cos primeiros concertos e despois en marzo, pois claro, apagouse todo, entón foi así un proceso un pouco, bueno, inesperado, pero ainda así estamos contentas, porque xa digo que o que foi o lanzamento dounos moi boa enerxía, despois puxamos así uns meses un pouco dormintes, pero tamén puidemos despois, cando se normalizaron un pouco máis as cousas, retomar, xa demos algúns concertiños, entón, bueno, pues contentas, porque tamén a acollida da xente foi boa, ao final o disco podes escoitar nas plataformas digitais, ou xente que levou para a casa, e a xente respondeu bastante ben, entón estamos contentas. O último concerto que fixemos foi en Mallorca, e foi nun festival que englobaba músicas de raíz de distintos sitios, e a verdade fixeronnos unha colla moi amable, foi unha experiencia moi interesante, tamén a posibilidade de poder viaxar coa música nesta situación, pois sentímonos moi afortunadas. Que temos para o futuro, pois, bueno, a verdade é que nesta situación de futuro tan incerto, tampouco algo que teñamos moi presente todos os días, simplemente deixámonos un pouco levar a onde vai o grupo e a onde vayan tamén os nosos ensaios e os nosos as músicas cas que atopemos, tampouco temos previsto moito máis alá, non? Bueno, pero sí que é certo que estamos agora creando, estamos como no proceso de creación, non sabemos cara a onde imos, pero estamos indo, é como que estamos facendo pezas novas, eu creo que estamos nun momento bastante ilusionante, porque, bueno, cando estás con moitas cousas no forno aí para sacar, eu creo que
que é ilusionante quedar, ensaiar, montar cousas, tal. Entón, aproveitando que non hai moitos concertos, pois estamos máis recollidas na casa, pero sen perder o fío, porque senón, claro, eso sería terrible. Así que, bueno, outro disco, supoño que haberá, por agora non temos aínda en mente nada concreto, pero estamos traballando. Saúdo para todas e todos e animamos moito a ver e ir a concertos e a consumir cultura en vivo e a vir, claro, os nosos concertos. Seguimos coa revisión a música tradicional, agora da man de Franci González e David Salvado. Neste seu novo proxecto unen as súas voces coa sonoridade contemporánea que achega Cibran Seixo para lle dar unha nova lectura a melodías profundas. Ola, eu son David Salvado, estou coa miña compañeira Franci González e temos un proxecto a trío con Cibran Seixo e, bueno, é unha revisión da música tradicional máis arcaica das mulleres que, bueno, a maioría dos temas que facemos recolleunos Franci na Costa da Morte e en máis sitios e estamos como revisitando eses temas tan ancestrais e dándolle como unha visión un pouco onírica, como un pouco profunda e, bueno, co violín e os aparatos electrónicos de Cibran e as nosas voces e percusións. Sombrero de lado por querer
Pois o proxecto xurdiu nun concerto, bueno, nun proxecto que estaba diseñado por Abe Rábade, o pianista de jazz. A min chamoume para cantar un tema nun especial que lle facíamos a Federico García Lorca, dos 7 poemas que escribiu en galego cando estaba enamorado de un tipo en Santiago. E fixemos un espectáculo e Franci pois estaba de corista. E aí nos coñecimos e aí pois sentimos os dous a necesidade de cantar xuntos e empezamos pois unha amizade ata agora e bueno, o proxecto é parte da amizade basicamente. E con Cibran pois atopámonos un día nun bar e empezamos a cantar, el tiña o violín e dixemos, wow, temos que facer algo xuntos os tres e así foi. Sobre todo é un proxecto que nos une a amizade máis que a música ou o proxecto comercial en sí. Afortunadamente estamos ben da pandemia, nunca tivemos un problema de contagio ni nada deso, entón nos reuníamos cada martes antes da pandemia e despois da pandemia tamén, porque reuníamos na miña casa, que é nun entorno rural fermosísimo. Como Franci é autónoma, pois se podía permitir o luxo de vir a Palas ensayar. Entón ensayamos prácticamente cada martes e cando non ensayábamos estábamos cultivando a amizade, que por eso que nos une o proxecto. Despois da pandemia eu empecé a facer concertos online, eu como Davide, e algunha vez me acompañou Franci. Realmente, bueno, foi bonito esa primeira etapa da pandemia, porque, bueno, xe che digo que vivindo no rural se vive de outra forma e cada domingo tiñamos un concerto. E foi especial, sobre todo, por escoitar e ler os comentarios da xente e incluso as aportacións económicas da xente, que a min sorprendeume o implicada que estaba, bueno, o meu público en este caso, agradezolle un montón, porque, bueno, sorprendeume un montón de ver que a xente estaba desexando que chegara o domingo e aportando incluso diñeiro, non? Foi guai. Tivemos varios concertos despois da pandemia, o verán pasado, concertos moi bonitos e este é o primeiro deste inicio de primavera, que temos moitas ganas de estar aquí cantando, claro. Se me tuvieras amor, de me tuvieras cariño, escribías unha carta, Con este proxecto Trío temos un bueno, estamos na idea de facer un disco, estamos xa gravando temas, fixemos algún videoclip, hai un que está aínda que non se estreou, como se chama ese? O Cantar do Liño aínda vai estrenarse pronto, pero aínda non está. E eso, a idea é facer un disco pouco a pouco, sen presa, e facer videoclips do entorno, bueno, do que facemos nós, pois montar a cabalo ou cantar, estar na horta ou andar por aí de parranda. E despois eu personalmente teño outro proxecto de facer un disco que empezo a gravar agora en abril. Teño un proxecto bueno, audiovisual que non podo decir moito e que máis? E nada, e moi felices de poder seguir facendo cousas e cantando en esta época tan dura para moitos e tan especial para outros, non? Eu estou tomando como que unha etapa distinta, con menos recursos económicos, pero como con ese dito de que a necesidade agudiza o inxenio, e creo que é así, non? Cando tes moita necesidade buscas ou aparecen cousas que non aparecerían se tiveras a vida máis resolta, e é fantástico realmente. Tendo saúde, está todo ben.
Convido vos a que veñades a calquera dos concertos que estén anunciados nosos, porque creo que vos vai a gustar. É un proxecto realmente moi verdadeiro, moi, como decía antes, nacido da amizade e do amor, e notase moito realmente amor por nós e pola cultura deste país. Ata aquí este programa de Gaceta Música TV. Quedades co último vídeo das Tanxugueiras, Midas, unha fusión da música tradicional a que nos tiñan acostumadas xunto co trap máis urbano. Irán por aí os tiros no seu novo disco? Sin pesetas nen centavos.
Pensas que o tes todo, pero non tes nada. E ti tes e tes, non o queres dar. Pensas que o tes todo, pero non tes nada. E ti tes e tes, non o queres dar. O día que o queiras, a lo de